Vale, con esto ya deberíamos de estar en directo. Efectivamente. Eh, vale, e así xa o deixo que se vexa todo sen os cousas deste. E agora non hai xa non hai ningún deixo máis, xa debería de estar todo isto. Grazas. Nada, se tes algún tomas que sexa, uso o 6003, por se necesitas ali a internet, chamasme e listo. Vale, genial, gracias. Es que no, espera. Hola, buenas. Hola, hace todos los que están muy agradables. Entonces, partido. Pues sería ese, solo para pues ahí son las oficinas. Ya, sí, pero aquí tenemos. Pero aquí la radio social, operación de alguna historia, o algún evento, a veces de la fundación, tenemos que ser de 2 millones. Sí, sí, entonces el producto. Vale. Lo voy delante de vosotros. Lo voy delante de vosotros.
Se marcha al lado. Un segundo, después llaman. Me levanto y ya se lo pongo. Sentamos, si queréis. Sí. A ver, presentación y ya. Sí, porque se van para atrás, es peligrosísimo. Es una trampa mortal, tal cual. Sí, sí, es que se van con facilidad, de hecho ya aviso. Bueno, buenas tardes. Vamos a comenzar si queréis y después ya se van preparando la gente, sobre todo porque como vamos a transmitirlo en streaming en el canal de YouTube del colegio, para que así no retrasemos mucho. Bueno, pues desde el Colegio Oficial de Farmacéuticos de La Coruña queremos dar la bienvenida a esta charla sobre epilepsia organizada en colaboración con la Asociación Coruñesa de Epilepsia. Nuestra línea de trabajo, conjunto con la entidad, tiene ya una trayectoria importante en el tiempo y nos permite tender un puente entre nuestra institución y nuestros pacientes. Así tenemos una labor ya desde mucho tiempo aquí demostrador, ¿vale? Para poder seguir dando estos consejos en los que hoy también vamos a aprender un montón. Los pacientes con esta enfermedad tienen una complejidad importante a la hora de afrontar y asentar sus tratamientos y me consta que muchas veces nuestra labor de explicar, aclarar dudas, concienciar sobre la adherencia, importantísimo, incluso organizar la medicación si hay otras patologías, pues puede ser de gran ayuda para ellos y para sus cuidadores. Hoy tendremos además la oportunidad de acercarnos a esta enfermedad desde una perspectiva tanto médica como humana, abordando aspectos tan importantes como el diagnóstico, el tratamiento y la calidad de vida de estas personas con epilepsia y sus familias. Para ello contamos con la presencia de la doctora Celia Varela Pájaro, cuyo currículum tengo aquí, que no me voy a extender, pues estaría ya toda la charla, amplísimo, con un montón de congresos, ponencias, bueno, o sea que ya no me voy a parar porque si no va a ser mucho, publicaciones, etc. Es especialista en la unidad de neurología pediátrica del Servicio de Pediatría del Hospital Teresa Herrera, del área sanitaria de Coruña y C, a quien agradecemos sinceramente su participación y disposición para compartir su experiencia y conocimientos con todos nosotros.
Queremos agradecer también la asistencia a todas las personas que estéis aquí presentes y las que nos ven a través del canal de YouTube. Esperemos que este encuentro sea de gran utilidad y todas las personas de los diferentes perfiles profesionales podamos sacar buen provecho de ello. Sobre todo para que nos ayude a resolver las dudas que podamos tener y contribuir a seguir dando visibilidad, que también es importante, y comprensión y apoyo social a la epilepsia. No quiero terminar sin agradecer a la Asociación Coruñesa de Epilepsia y sus representantes su labor a favor de este colectivo de pacientes y a sus familias y cuidadores, por la percepción y apoyo institucional y social a quienes padecen la epilepsia. Porque la verdad es que es una gran labor y siempre lo comentamos, las asociaciones están ahí haciendo una función importantísima en este país, cualquiera de ellas. Si no es por ella, la mayoría de estos colectivos de pacientes al final están más perdidos porque aquí es donde encuentran al final toda la ayuda y todo el cauce que necesitan, por lo menos al principio, cuando estás que no sabes ni por dónde empezar. Muchas gracias y bueno, yo no quiero extender más, te doy la palabra. Carmen, cuando quieras. En primer lugar, queríamos agradecer desde la asociación toda la colaboración que nos habéis dado, prestado. Desde un primer momento ha sido todo magnífico y que nos deis esta oportunidad, porque para nosotros esto es una gran oportunidad. Quería destacar la labor del Colegio de Farmacéuticos, ya no solamente con nuestra asociación, sino con todas las asociaciones, bien se ve en su página web o en sus canales de redes sociales, que colaboran con todas ellas. Imagino que colaboran con todas las que pueden, la verdad. Y sí, y así como o sea, es una gran labor la de las asociaciones, la del Colegio de Farmacéuticos también, porque ¿quién de nosotros ante un cambio de medicación no le preguntó a su farmacéutico, oye, bueno, por otro lado también, como no, darle las gracias a nuestra ponente, a Celia Varela, que es una gran profesional, me consta además. Y nada, agradecer la asistencia de todos, espero que os guste, que os va a gustar y bueno, nada más. Un aplauso por favor para nuestra ponente. ¿Te dejamos, Celia? Sí. Sí, sí. Sí. Yo las sé que a mí. Sí, tomamos nota. Bueno, son Celia Varela. En primeiro lugar, moitas gracias por contar comigo para isto. Dentro da neuropediatría, a epilepsia é un dos meus campos favoritos, así que encantada de poder aportarvos algo. Pido disculpa porque son un pediatra e os virus atacaron, estou un pouco congestionada, se en algún momento non me entendedes ou non me escoitades, avisádeme e intentarei que non me falte respiración. Vale, isto é un pouco os tres temas que vou intentar abordar, intentando desde unha perspectiva científica, pero asequible para todos os públicos. Este vai a ser o índice que vou a seguir. No primeiro lugar, vou a falar de diagnóstico de tipos de epilepsia, despois falarei de tratamento desde un punto de vista práctico, e por último falaremos das comorbilidades, que é esa palabra que utilizamos os médicos para falar da calidade de vida. E por último, unhas conclusións. En primeiro lugar, o diagnóstico e os tipos de epilepsia. Por que é tan difícil a veces poñer un nombre ao que pasa? Temos diferentes eventos, diferentes definicións que se parecen e ao mesmo tempo se diferencian. A epilepsia está descrita como unha alteración cerebral crónica caracterizada pola predisposición duradeira a presentar crisis epilépticas xunto coas consecuencias neurocognitivas, psicolóxicas e sociales propias da etioloxía e da patoxenia. Esta é unha definición bastante recente que vai da man dos intentos que máis recentes de definir a epilepsia non só como as crisis, sino con todo o que iso engloba, que serían as comorbilidades e a calidade de vida. Pero, que é epilepsia? Que son esas crisis epilépticas? Por un lado, todas estas definicións saqueinas do protocolo da nosa sociedade científica, porque sí que é certo que os médicos utilizamos a veces estas palabras de forma indistinta, está ben saber que queremos dicir cando utilizamos cada unha delas. Por un lado, unha convulsión é un fenómeno motor, isto é importante, é algo motor, nunca vamos a falar dunha convulsión cando non hai unha actividade motora. Que
que supón un cambio no estado ou comportamento do individuo de orixe cerebral. É dicir, é un fenómeno motor, pero non fala da causa cerebral, pero dentro do cerebral vamos a ver que hai diferentes causas. Vou máis saltar de episodio paroxístico crisis para ir á crisis epiléptica sintomática aguda ou provocada, que estaríamos aquí, porque aquí danos un pouco máis de información acerca da causa. Estas son as crisis epilépticas que se producen pola acción dun factor transitorio reversible. O que máis vemos en pediatría, pois, por exemplo, metabólico e hipoglucemia, tóxico, pois o consumo de tóxico, isto creo que igual máis en adultos ou adolescentes, estructural, pois, por exemplo, un accidente cerebrovascular, infeccioso sería unha infección do sistema nervioso central ou inflamatorio, por exemplo, unha enfermidade desmineralizante. Estas causas que nombrei van a dar crisis epilépticas, pero non quere dicir que constitúa unha epilepsia. Que aquí o ao final non se debe catalogar de epilepsia, polo menos nun primeiro momento. Máis adiante, a veces sí que acabamos catalogando tamén como unha epilepsia estructural na maioría dos casos. Despois, outra palabra que utilizamos moito sobre os neuropediatras, eu son neuropediatra, non sei se os adultos tamén utilizan tanto como a nós, son os episodios paroxísticos. Dentro do episodio paroxístico é un caixón no que entra casi calquer evento que se sale un pouco da normalidade da conducta. Así está definido modificación brusca, inesperada e xeralmente breve no estado do individuo. Isto inclúe un nivel de consciencia, de alerta, conducta, cognitivo, motor, sensitivo, sensorial, e pode ser tamén de causa epiléptica ou non epiléptica. Nos nenos temos os conocidos como trastornos paroxísticos non epilépticos que a veces fan que nos confundamos por sobrediagnóstico de epilepsia ou tamén por infradiagnóstico. E por último, os síndromes epilépticos son un conxunto de signos e síntomas que inclúen un ou varios tipos concretos de crisis, un electroencefalograma característica, unha idade característica, e unha gravidade pronóstico e tratamento específicos. Isto é de moita axuda, sobre todo para dar información aos pacientes. Se nos podemos encadrar os pacientes dentro dun síndrome epiléptico, podemos dar moita máis información de como vai evolucionar, sabendo que hai moita variabilidade dentro dos pacientes. Vale, os tipos de crisis. Os neurólogos, creo que todos, pediátricos e adultos, somos moi pesados en describir que ocorre. Isto, por un lado, para intentar definir mellor os episodios, por ver se son estereotipados, e se sempre se repite o mesmo patrón, e tamén por buscar establecer unha causa. Fundamentalmente, distinguimos entre crisis focales, nas que é importante saber se a consciencia, é dicir, se a alerta está preservada, e sabendo que hai moitas das epilepsias, das crisis focales que van a evolucionar o que conocemos como unha crisis tónico-xeneralizada, tónico-clónica. Isto fai que moitas veces nos nenos non as identifiquemos. Sabemos que a maioría de crisis en nenos son focales, pero se xa identificamos o evento tónico-clónico xeralizado, un neno non ten a capacidade de contarnos como empezou. Entonces, a veces en nenos vamos a sobrediagnosticar as epilepsias xeralizadas por non ter a capacidade de conocer como empezou o evento. Dentro das crisis xeralizadas hai un montón de semioloxías diferentes nas que tampouco me vou a deter, as ausencias que son moi conocidas, esos momentos nos que os pacientes se quedan con a detención da súa actividade, as mioclonías, clonías, os espasmos epilépticos, que é algo moi propio da infancia, e despois xa hai eventos que xuntan un pouco de todo. Despois, pois, como en casi todas as cousas dentro da medicina, hai o caixón no que metemos o desconocido ou o non clasificado. Cando digo que intentamos describilo é porque realmente as guías falan de que hai moitos tipos de síntomas que poden ser epilépticos, casi todos os que se vos ocurran. Non vamos a mencionalos todos, pero fundamentalmente motores, fenómenos motores máis complejos, sensoriales, tamén de cognitivo ou linguaxe, autonómicos, afectivos, que é algo que a veces nos costa diagnosticar ou se infradiagnostica, porque sempre pensamos noutro tipo de patoloxía máis que nunha epilepsia, e tamén temos fenómenos posictales, é dicir, cando acaba a crisis, o que ocorre despois moitas veces tamén nos dá información.
Esta información non é só para saber, para definir o episodio, esta información tamén nos pode dar axuda á hora de localizar, de saber onde empeza. E, sobre todo, os fenómenos de predominio motor teñen certo valor localizador, e incluso dentro da localización no cerebro, en que lado do cerebro. Isto moitas veces necesitamos facer uns estudios máis complexos en unidades de referencia, non estudios ambulatorios, porque non é preciso en todas as epilepsias saber exactamente en que punto da rexión cerebral empeza, e dous, porque moitas veces cousas que saber aí de valor lateralizador, de dominante e non dominante, se non facemos un estudio complexo que moitas veces inclúe en neuroimaxe ou neuropsicoloxía, non sabemos cal é o hemisferio dominante ou non dominante. Podemos sospeitalo por o típico que sabemos de diestro ou zurdo, pero non sempre se correlaciona. Estos serían outros fenómenos que son localizadores. Ahora que temos toda esta información, que sabemos como son os episodios, en que momento, se hai unha aura, é dicir, se hai algo que nos avisa, se hai un fenómeno posterior, vamos a solicitar probas complementarias. É importante tamén a descripción, porque nos coa descripción, digamos que nos facemos unha idea de que rexión anatómica está afectada. E cando vamos a pedir probas complementarias, é importante conocer isto, porque se nos estamos sospeitando unha epilepsia do lóbulo temporal e de repente temos unhas alteracións no lóbulo occipital, teremos que ver se realmente iso se pode corresponder ou non estar sobrediagnosticando. E, con toda esta información, vamos a ver se o encuadramos tamén dentro dun síndrome epiléptico definido, sabendo que non sempre vai a ser posible. Vale, os síndromes epilépticos, eu vou a falar fundamentalmente dos da idade pediátrica. A última clasificación da ILAE, que é, digamos, o organismo internacional que establece as clasificacións, diferencia en función da idade. Hai uns síndromes epilépticos propios da idade de neonatos e lactantes, hasta os 2 anos, e despois pasaríamos aos escolares. Hai un apartado de epilepsias xeralizadas, despois hai uns síndromes que son idade dependente, e unha das idades dependentes pode ser a idade infantil. Tanto na clasificación de neonatos e lactantes como de escolares, se dividen en epilepsias autolimitadas, encefalopatías epilépticas, e despois pode haber un par de clasificacións diferentes. As epilepsias autolimitadas son esas epilepsias que sabemos que van a ter crisis, pero nin o neurodesenvolvemento, nin o electroencefalograma, nin a resonancia, nin moitas veces que facemos estudios metabólicos ampliados, porque sobre todo nos nenos, cando hai un debut dunha epilepsia precoz, facemos por protocolo, vamos a ver que non hai alteracións. Esta nomenclatura modificouse recentemente en 2022, antes conocíanse como benignas. Cambiouse o término de benignas porque sí que hai certas connotacións, sabemos que son autolimitadas, pero un neno con epilepsia autolimitada, un lactante con epilepsia autolimitada, non quere dicir que se controle ben cos fármacos. Sabemos que hai nenos con epilepsias autolimitadas que son refractarias aos fármacos, que co tempo van a desaparecer, pero o seu control de crisis non é fácil. Entón, por esa nomenclatura se axusta máis a autolimitadas. As encefalopatías epilépticas son esas epilepsias que, aparte das crisis que suelen ser de difícil control, hai unha alteración no electroencefalograma e tamén no neurodesenvolvemento. O que supoñemos é que hai unha causa única desas dúas cousas, do difícil control das crisis e do atraso no desenvolvemento. Moitas veces xenética, pero que o supoñamos non quere dicir que sempre consigamos chegar a ela. E despois hai síndromes de etioloxía específica que van a ser, na maioría de casos, de diagnóstico xenético, porque son patoloxías que sabemos moito acerca da súa historia natural. Aquí está un pouco o resumen desto que vos comentaba, así que nas limitadas, nas autolimitadas, hai algunhas que son familiares un pouco polo antecedente, tamén se conoce máis da xenética. Vale, nas epilepsias de inicio nos escolares, digamos que as epilepsias focales autolimitadas
son con moitas que máis vemos en pediatría. Que pasa? Que, por exemplo, a epilepsia con crisis autonómicas, que antigamente se conocía con nombre de síndrome de Panaytopoulos, son epilepsias que teñen un número de crisis moi escaso. Poden ter un episodio, dous, raro que sexan máis de 2 episodios. Son episodios que suelen ser nocturnos ou ao final aí na última parte da noite, con unha oscilación do nivel de consciencia e moita clínica de vómitos ou de disautonomía. Entonces, moitas veces non as vamos a diagnosticar porque vamos a interpretar pues, como a gastroenteritis, como a hipoglucemia. Entonces, é o motivo polo que non temos tantos destos na consulta, despois porque ao ter menos episodios o seguimento é moito máis corto. As epilepsias focales con puntas centrotemporales son outras das clásicas epilepsias da idade pediátrica, que son epilepsias rolándicas, o que antigamente coñecíamos como epilepsias rolándicas, que son episodios moi estereotipados nocturnos, que empezan con mioclonías a nivel bucal e que moitas veces acaban progresando. O igual que a anterior, non suelen ter moitas crisis, non solemos tratalas, a indicación é non tratalas, pero sabemos que para un pai, unha nai, un familiar, ver como teu fillo convulsiona, algo que dá moita angustia, entonces, se os episodios son relativamente frecuentes, a veces poñemos tratamento un pouco por ansiedade familiar, pero a indicación per se sería non tratalas. Despois vai haber epilepsias xa moito menos frecuentes, con fenómenos visuales ou fotosensibles. Tamén vamos a ter o grupo das encefalopatías epilépticas e do desarrollo. Estas van a aparecer a veces sobre nenos sin patoloxía previa e outras veces van a aparecer sobre unha das encefalopatías epilépticas que apareceron nos neonatos, que digamos que electroencefalográficamente ou a forma de comportarse clínicamente vai a variar. E tamén vamos ter as epilepsias xeralizadas, que hai un grupo que está no apartado de epilepsias xeralizadas idiopáticas, e dentro dos escolares, a parte das idiopáticas, pode haber as que inclúen ausencias mioclónicas ou mioclonías vertebrales, que estas van a ser epilepsias cun peor pronóstico en canto á aparición de comorbilidades con respecto ás xeralizadas idiopáticas. As epilepsias xeralizadas idiopáticas, a idade de aparición suele ser, salvo as ausencias infantiles que aparecen en torno aos 7 ou 9 anos, o resto van a ser un pouco na adolescencia, entonces nos imos a ter nenos de 12 anos, de 10, e tamén nos vai haber de 15 ou de 16. As epilepsias de ausencias infantil é unha epilepsia moi conocido, o que comentábamos antes, estes nenos que se quedan durante uns segundos parados e retoman o que estaban facendo sen perder o fío, que van a ter moitos episodios. A veces o diagnóstico deste tipo de epilepsias facémolo por un fracaso escolar. Son nenos que, sin unha causa aparente, estudian, pero de repente empezan a suspender. Que pasa? Que se o noso cerebro se está desconectando varias veces ao día, pues evidentemente a información non se está quedando. As epilepsias de ausencias juvenil son episodios menos frecuentes. Tamén se diferencian no seu patrón de electroencefalograma. O patrón das epilepsias de ausencias infantil é un patrón moi típico, o da juvenil é un patrón típico, pero non tanto como a infantil. E a mioclónica juvenil é unha epilepsia que aparece sobre todo en adolescentes a primeira hora do día, que moitas veces vamos a diagnosticar buscando. Nós o que vamos a ver son adolescentes que convulsionan a primeira hora da mañá, e se moitas veces preguntamos acerca de episodios de temblor de mans, no MIR a pregunta era sempre un adolescente que non dormía por estudiar para os exámenes e se lle caía a taza do desayuno. Se nos buscamos estes eventos en retrospectiva, moitas veces vai a ser como fagamos o diagnóstico. E despois hai unha epilepsia que sale nos libros que eu na miña experiencia nunca vi, creo que é un caixón desastre, que é epilepsia con crisis tónico-clónicas xeralizadas solamente. Entendo que son pacientes que só teñen ese tipo de crisis con un pronóstico bastante favorable. Todas as deste grupo non teñen un pronóstico malo, pero sí que é certo que suelen ser pacientes que necesitan manter o tratamento na idade adulta, polo menos nos primeiros anos da idade adulta. E por último, nos síndromes epilépticos de idade variable,
E de saber que aparecen síndromes que xa mencionamos, así por mencionar algún diferente, estaría o síndrome de Rasmussen, que é unha encefalopatía epiléptica con un pronóstico moi desfavorable, ou algo que vemos con relativa frecuencia en pediatría, a epilepsia hipermotora do sono, que son eventos que a veces poden pasar desapercibidos porque son nocturnos e se poden confundir con outro tipo de trastornos do sono. Estas sí que se van a non teñen un mal pronóstico en canto a aparición de comorbilidades, pero sí que son epilepsias que van a necesitar manter o tratamento durante a idade adulta. Ahora vou a falar un pouco do tratamento. No tratamento tampouco me quero meter moito porque ao final, pois, ler as fichas técnicas dos fármacos sabemos todos. Quero falar un pouco do que vemos realmente en consulta. E antes de irme aos tratamentos crónicos, bueno, isto creo que neste foro xa todos o coñecedes, pero nunca está de máis recordalo, que hai que facer cando aparece unha crisis epiléptica. Aquí vou a falar das crisis epilépticas desas tónico-clónicas xeralizadas, que son as que máis asustan, as que todos temos na cabeza cando falamos de epilepsia. En primeiro lugar, non hai que agarrar ao paciente, salvo que deixamos que se vai a facer algo. Que intentar colocalo de lado, algo que está moi extendido e os médicos intentamos botar abaixo, que non hai que meter nada na boca. Nin intentar agarrar a lingua, nin nada deso. Eso son lendas urbanas que é importante que sepamos que non se deben facer. E despois un pouco sentido común, non nos a deixar só unha persona que está convulsionando ou que está inconsciente. O de controlar o tempo é algo que nos na consulta preguntamos moito, é difícil porque ver a alguén convulsionar é algo que asusta moito. Entón, a nós sí que nos dá información a hora de saber fronte que tipo de crisis estamos diante, pero realmente isto entendemos que é o último a facer. Se alguén está tranquilo e quere cronometralo, pois genial, pero prioritario é o resto. Temos tratamentos para este momento. A medicación de rescate recomendámola se a duración da crisis é superior a 5 minutos, dunha crisis tónico-clónica xeralizada. Para os pacientes pediátricos temos dúas presentacións. Por un lado temos o midazolam solución bucal, que vos sonarán o bucolam ou o oroxelam, ou temos o diazepam solución rectal, que é o Stesolix. A eficacia é moi similar nos dous fármacos. Nós, a partir de que o neno vai ao cole, solemos prescribir máis o midazolam solución bucal por un tema de pois estigma. Un neno maior que teña unha crisis no cole, que se lle baixan os pantalóns para poñer un supositorio, pois parece que en xeral non é o máis adecuado. É verdad que a diferencia de precios é bastante considerable. Entonces, ainda que hai unha parte que está financiada, isto a veces en determinados casos, se a familia non o pide, sí que o temos en conta porque 10 veces máis. E despois, por que non o recomendamos administrar antes dos 5 minutos? 5 minutos, digamos que o T1. Fai uns anos estableceronse os tempos de actuación fronte a unha crisis. Estableceuse o T1, que é o tempo que o noso cerebro, pelos seus propios mecanismos, pode finalizar unha crisis, e o T2, que é o tempo a partir do cal a duración dunha crisis pode crear un dano no cerebro. Entonces, nas crisis tónico-clónicas xeralizadas, sabemos que o T1 son 5 minutos. Entonces, sempre preferimos esperar eses 5 minutos. En consulta, moitas veces o que digo é, sei que 5 minutos vendo convulsionar a alguén, asusta, entonces, pois, entre que o colocas de lado, que é o prioritario, vas a buscar a medicación, a preparas, pois xa estaríamos aí no minuto 3, que, bueno, pois sería un momento razonable para administrala. No resto de crisis conócese menos estes tempos. Nas focales, que son esas crisis nas que non hai sempre unha desconexión ou unha desconexión parcial, recomendase administrar a medicación de rescate a partir dos 10 minutos. Certo que suelen ser crisis polo seu propio mecanismo que se van a autolimitar antes. E no estatus non convulsivo, que faría referencia a un estatus de ausencias, están aí entre 10 e 15 minutos. Estes estatus non convulsivos son bastante difíciles de diagnosticar porque, salvo que este totalmente desconectado o paciente, vai a ser difícil, non son crisis tan aparatosas, entón sempre vamos a pensar noutras posibilidades, tamén polo infrecuente que son antes
deste status, incluso os propios médicos. Vale, esta é unha imaxe que, bueno, é dun laboratorio que me dixeron outro día na consulta, que me gusta moito porque digamos que o que os neurólogos temos na cabeza a hora de poñer tratamentos. Son como as dianas terapéuticas. Que estamos tratando? Onde estamos indo? Cando poñemos máis dun fármaco, que mecanismos estamos potenciando? Ou se estamos poñendo dous iguales, que estamos buscando? Hai moitos fármacos que teñen máis dun mecanismo, pero sí que é importante ter un pouco isto na cabeza, máis alá de que conozcamos a causa, pero para non saber pois, que esperamos dos efectos secundarios según onde actuemos, que outras dianas terapéuticas podemos probar se os primeiros fármacos non son eficaces. Non é miña, é aí cedida da industria. E a evolución dos fármacos anticrisis, que non antiepilépticos, que é outro cambio de nomenclatura relativamente recente, como vedes nos últimos anos é bastante esperanzador. Cando fai 20 anos salía un fármaco cada 10 anos, un pouquinho máis de 20, salía un fármaco cada 10 anos, ahora vemos que prácticamente hai fármacos, van aparecendo fármacos novos. Entonces, bueno, neste sentido, sigue habendo, por desgracia, encefalopatías epilépticas con crisis moi refractarias, pero cada vez temos máis ferramentas para tratalas. Vale, de fármacos, como vos comentaba, seguro que os vosos neurólogos son estupendos e que escolleron o mellor con moi bo criterio. Eu vou falar un pouco da miña experiencia na miña práctica clínica. Xa digo, da miña experiencia na miña práctica clínica, máis alá do que todos podemos ler nunha ficha técnica. O levetiracetam é un fármaco que usamos moito en pediatría. O principal efecto secundario que vemos cando vemos algún suele ser irritabilidade, que suele mellorar se non temos o que chamamos o primo irmán, que é o brivaracetam, que é máis recente, que podemos facer un cambio instantáneo e con isto suele mellorar. O ácido valproico é un dos fármacos máis clásicos, pode darnos unha variabilidade de síntomas enormes. En canto ao apetito, o máis habitual é que haxa un aumento do apetito, pero a veces tamén vemos esa disminución do apetito. A hiperamoniemia é algo que os médicos temos que ter na cabeza, pero que a alguén como familiar nunca se lle escapa. O sea, non ides a saber que é unha hiperamoniemia, pero os nenos e os adultos atópanse mal cando hai unha hiperamoniemia. Teñen moito vómito, a veces alteración do nivel de consciencia, non é algo que pase desapercibido, pero non sí que temos que ter en conta se aparecen estes síntomas e o paciente está con un valproico que non se nos escape. Vamos a facer controles periódicos de transaminases e hipotiroidismo. Normalmente, cando estamos introducindo o fármaco, facémolos máis frecuentes e cando é un tratamento máis crónico, tamén nos espaciamos. E nalgúns casos vemos que hai unha lentitude cognitiva. Esta lentitude cognitiva, o que contades as familias é máis que se ve cando o fármaco se retira. Igual non o percibimos cando están co fármaco, porque pensamos que toleran ben, en cambio, unha vez que o retiramos, si que contades como que o ven máis desperto. A carbamazepina, os carbazepines, licarbazepina, a lacosamida, cenobamato, todos teñen un mecanismo de acción moi similar pola diana na que actúan. O cenobamato é o último fármaco, ten outra maiores, pero os efectos secundarios van a ser os mesmos, que principalmente mareos, e temos que vixiar a hiponatremia. En caos carbazepina fundamentalmente que non aparezca un exantema, que no caso de aparecer vai a aparecer cando estemos introducindo. A lamotrigina tamén é un fármaco que actúa onde estes que nombrei agora, pero aquí sí que temos que ter cuidado co exantema e se aparece vamos a ter polo menos que consultalo co médico, máis probable que o acabemos retirando. O perampanel, que é o Ficompa, é un fármaco que dá bastante mareo, que recomendamos sempre tomar unha vez que están deitados na cama, para que é un mareo moi posicional, que non é algo que se ti estás deitado che vai a repercutir, por eso esta recomendación. Cando non se tolera ben, vemos que hai unha importante alteración conductual, que na maioría dos casos necesitamos retirar o fármaco para resolverlo. Etosusimida, que é o zarontín, creo que é un fármaco que usamos os neurólogos de
neurólogos infantiles, en adultos creo que non o teñen moi en conta. Non é un fármaco que utilizamos para as crisis de ausencia fundamentalmente, que poño aí o de risco suicida, porque é algo que a veces aparece, evidentemente, como debe ser, alarma moito. Neste caso tamén vamos a ter que retirar o fármaco, pero é moi infrecuente. O que sí é máis frecuente é que haxa molestias gástricas. Moitas veces simplemente facendo subidas máis lentas ou añadindo omeprazol suelen resolverse. As benzodiazepinas, independentemente de que sexa un clobazam, que é un noiafreno, o clonazepam, que é un ribotril, o que temos que vixiar é que van a aumentar as secrecións respiratorias. Isto, sobre todo, impórtanos en pacientes que na súa situación basal pois son moitas veces pacientes non deambulantes, con dificultade para o manexo de secrecións, que temos que sempre ter en conta que por non mellorar o control de crisis vayamos a empeorar a situación basal con infeccións respiratorias recurrentes. E despois, pois, como as propias benzodiazepinas, o propio efecto sedante que teñen, vixar tamén que non haxa unha somnolencia diurna. O topiramato é un fármaco que dá bastante lentitud cognitiva, fármaco máis clásico, os fármacos canto máis clásicos, digamos que son máis sucios, teño máis efectos secundarios. Conforme se foi avanzando, pois inténtase que aparte de que sexan eficaces, non teñan tantos efectos secundarios. O topiramato, aparte desta lentitude cognitiva, imos a ver moitas veces unha pérdida de apetito, e a litiasis e o glaucoma non son frecuentes en absoluto, pero sí que na pediatría son síntomas moi frecuentes, entonces se hai clínica que nos pode suxerir isto nun paciente con topiramato non se nos debe escapar. E a zonisamida, igual que o topiramato, pode dar pérdida de peso e litiasis, que as dúas cousas son bastante infrecuentes. E xa por último, de fármacos, a fenfluramina e o cannabidiol son cocenobamato, son os fármacos máis recentes, que teñen unhas indicacións moi concretas, que para pacientes con encefalopatías epilépticas, fundamentalmente, ainda que se usemos noutros casos fora de ficha técnica, e os dous van a dar a veces unha disminución do apetito, o cannabidiol sí que vai a dar diarrea, polo que se recomenda administrar con alimentos, aínda que a dosificación é cada 12 horas, a veces pautámoslo cada 8 horas para mellorar a tolerancia. No cannabidiol vamos a ter que facer uns controles estrictos de transaminasas, sobre todo tamén porque son pacientes que suelen estar tomando valproico, entonces hai que vixiar que esa sinerxia que funciona para o control de crisis non empeore as enzimas hepáticas. Na maioría dos casos, ou temos un fármaco novo, non nos está sentando ben, e viernes ás 4 da tarde, non consigo contactar co neurólogo, que facemos? A maioría de efectos secundarios responden ou ben a reducir as dosis. En nenos, a veces o que facemos é cambiar a dosificación, en vez de dalo cada 12 horas, dalo cada 8, ou algúns fármacos que se dan unha vez ao día, dalo cada 12 horas, e se non vamos a facer os ascensos máis lentos. Vamos a buscar a dosis previa que se toleraba ben, e a partir de eso ir subindo, pero de forma máis lenta. A parte dos tratamentos dos fármacos anticrisis, na epilepsia hai tratamentos non farmacolóxicos. Fundamentalmente temos 3 tratamentos non farmacolóxicos. O primeiro sería a dieta cetoxénica, é un tratamento non farmacolóxico que en nenos usamos moito, en adultos é moito máis complexo de instaurar. O noso caso ideal son os nenos lactantes, porque moitas veces están con pureste e aí pode xogar máis coas proporcións de alimentos. Un adulto acostumbrado a unha dieta estándar, cambiar toda esa alimentación non suele ser fácil. É unha dieta rica en grasas e baixa en hidratos de carbono, entonces os efectos secundarios van a ser derivados desto. Por un lado, porque temos que vixiar as hipoglicemias, e por outro, a subida dos triglicéridos. Tamén, ao cambiar a dieta, podemos ter alteracións do tránsito intestinal. Temos tamén o estimulador do nervio vago, non é nin o estimulador do nervio vago, nin a cirurxía de epilepsia son tratamentos non farmacolóxicos que teñamos accesibles aquí en Coruña. Evidentemente, se consideramos que un paciente é candidato a eles, pues, derivámonos a centros externos. O estimulador do nervio vago, os principales efectos secundarios
é a disfonía, porque ao final, digamos que ese nervio que se encarga das cordas vocales, entonces pode alterar un pouco a forma de falar, por así decir, e hai que vixar tamén a síndrome de apnea obstructiva do sono. E a cirurxía de epilepsia hai que individualizar moito, non hai un montón de cirurxías de epilepsia que van a depender pois da situación basal, se é unha cirurxía de epilepsia con intención curativa, se é unha cirurxía con intención paliativa, dependendo deso, de situación basal, da idade, os efectos secundarios van a variar moitísimo, non me vou a meter neso que nos daría para outra charla. Non sei se igual na seguinte charla estaremos falando de terapias máis dirixidas, terapias de precisión, porque xa hai algún estudio en algún xen moi concreto, bastante avanzado, de terapias xénicas ou de edición xenética. Entonces, bueno, isto parecía que estaba moi lonxe, de momento non están aprobados, pero hai ensaios clínicos en fases avanzadas de terapias de edición xenética. Vale, e agora xa para rematar, vamos a falar un pouco das comorbilidades, que son eses apartados que para os pacientes son tan importantes como as crisis e para os médicos, por sorte, están empezando a selo tamén. Nas últimas guías xa se fala moito de que o obxectivo non é crisis cero, que é moi importante disminuir as crisis, evidentemente, según que tipo de crisis é máis importante, as crisis tónico-clínicas xeralizadas ou as crisis de caída, que son crisis moi incapacitantes, vai a ser moi importante reducilas ao máximo. Pero sempre tendo en conta que as politerapias asocian efectos secundarios, entonces ao mesmo tempo que intentamos reducir as crisis, non podemos empeorar o resto de áreas. As principales comorbilidades que vemos nos nenos van a ser estas fundamentalmente. Por un lado vamos a ver trastornos de conductas, e a veces este trastorno de conducta vai a ser reactivo a un trastorno de estado de ánimo, e outras veces vai a ser pois que haxa unha comorbilidade, pode haber un trastorno de espectro autista, pode haber un TDAH, as propias terapias, comentamos algunhas que afectan a conducta, entonces quizás non é algo propio do paciente, sino é o que estamos creando nós, o que chamamos unha heterogénea. Despois, os trastornos da aprendizaxe, o mismo, poden ser menos que teñan unha discapacidade intelectual per se, pode ser un TDAH tamén cun déficit de atención, outra vez pode estar en relación coa politerapia ou co mal control de crisis, o que comentábamos antes de epilepsia de ausencias. Se nós estamos cunha epilepsia de ausencias que non estamos controlando e o neno ten 15 crisis ao día, pois evidentemente vai ter un trastorno de aprendizaxe, porque hai moito tempo que ese cerebro non está funcionando como debe. O trastorno do sono é a pescadilla que se morde a cola na epilepsia. O sono é moi importante para o control de crisis, e as crisis empeoran o sono. Entón, é importante ter uns horarios, o que chamamos unha boa higiene de sono, ter uns horarios regulares, non usar pantalla xusto antes de dormir, evitar facer exercicio físico en últimas horas do día, e, por suposto, evitar estimulantes, bebidas estimulantes tamén na última parte da tarde. Cando facemos todo isto ben e non funciona, podemos probar coa melatonina. Insisto nesto porque a melatonina é un inductor de sono, pero non é un somnífero, non é un sedante. Entonces, non ten sentido que nos estemos tomando unha melatonina se vamos a estar coas pantallas aquí. Eu isto digo moito sobre todo aos adolescentes, os máis pequenos xa non depende deles, pero parece como moi fácil acceder á melatonina, que é inocua, pero primeiro vamos a facer o resto de cousas ben. E despois o trastorno do estado de ánimo. Isto é algo que en pediatría consta que os pacientes conten, non sei se por vergonza, porque non o identifican, igual o vemos máis en forma de trastorno de conducta que en forma de trastorno de estado de ánimo. Ao final, a epilepsia é unha enfermidade crónica en la que non entendamos o de crónico como ao largo de toda a vida, isto que xa vimos que hai epilepsias limitadas á infancia, pero durante uns anos van a ser pacientes que van a ter medo a que ocurran os episodios, cando, dependendo da idade, van a ter certas limitacións en canto a autonomía, e isto ao final pois non deixa de facer mella nos pacientes.
E despois, non son comorbilidades, pero son dudas que moitas veces os pacientes teñen na consulta ou cousas que temos que explicar a un paciente epiléptico. En canto ao centro escolar, en xeral, cando ti dis que hai un paciente epiléptico no cole, sexa instituto, cole, gardería, algo que asusta, que podemos entender porque son profesionales de educación, non son médicos, e unha convulsión asusta moito. Aquí en Galicia está o programa Alerta Escolar, polo que se o neno está dado de alta e hai unha crisis, o 061 como que ten no seu rexistro que ese neno ten epilepsia. Despois, o exercicio físico. Non está contraindicado facer exercicio físico, ao contrario, recoméndase facer exercicio físico como forma de vida saudable. Un pouco de sentido común, cousas que están contraindicadas, pois o buceo, o submarinismo, o alpinismo, e despois, en certos momentos, sí que somos un pouco máis, que os castigamos un pouco máis. Tivo un paciente que o seu deporte era surf. Claro, cando che gusta facer surf, estás nun momento no que as túas crisis, que son crisis tónico-clónicas xeralizadas, non están controladas, pois aí sí que recomendamos evitalo. Pois igual que recomendaremos evitar un neno que salga en bicicleta e as súas crisis sexan crisis de caída. Pouco risco-beneficio, pero a maioría dos deportes que practican os pacientes, fútbol, baloncesto, judo, baile, natación nunha piscina, non poden nadar en mar, non se recomenda que naden en mar aberto, pero en natación non hai ningún problema. As luces é algo que hai bastante lenda urbana. O único problema para os epilépticos coas luces son as epilepsias fotosensibles, que son un grupo moi reducido de pacientes. Ademais, digamos que clásicamente as luces que se utilizaban antes, sobre todo en videoxogos, pantallas, incluso en exposicións, a súa longitude de onda era diferente e agora incluso eses espectáculos ou videoxogos adaptaron isto para que en xeral non pase nada. En moitas exposicións, espectáculos, hai o aviso, pero se a epilepsia non é fotosensible, non debería de haber ninguna dificultade, ningún problema. Para o tema das viaxes, a recomendación que facemos é intentar, se hai cambio de hora, intentar adaptar a administración da medicación. A maioría das medicacións non teñen só 12 horas de vida libre, suelen ser un pouquinho máis prolongado. Entonces, é algo que crea bastante ansiedade, pero bueno, se todo está máis ou menos nunha situación estable, non debería de haber problema, pero sí que recomendamos, se vai haber unha gran diferencia horaria, pois ir adaptando pouco a pouco, media hora cada día, para que sexa a menos diferencia posible. Sí que recomendamos sempre levar a medicación no equipaxe de man. A veces certas medicacións poden necesitar dun informe médico, sobre todo tamén se van a ser xarabes por o tema dos líquidos, ou viaxar coa medicación de rescate, pero máis alá disto non hai que ter ninguna outra consideración. E xa para finalizar, como conclusións, que non van a ser conclusións porque en esta epilepsia hai que individualizar, hai que individualizar o tipo de crisis, o tipo de epilepsia, se conseguimos definila mellor, se conseguimos encaixar no síndrome epiléptico, pois vamos a poder dar máis información ás familias, pero cada paciente vai a ter unhas comorbilidades e unha tolerancia dos fármacos. Entonces, vamos a ver os fármacos para ese paciente, para ese tipo de crisis, vamos a intentar o menor número de crisis con menor número de efectos secundarios e con maior calidade de vida. E a veces o conseguimos co primeiro fármaco e a veces co sétimo. E a veces non o conseguimos. E cando non o conseguimos, sempre hai que buscar quitar toxicidade, porque, bueno, se non vamos a sumar fármacos hasta o infinito, sumando tamén efectos secundarios. Calquera dúda podesme consultar, pero se non, dudas así máis de casos cos vosos neurólogos, que seguro que son estupendos. Moitas gracias. Eu non son coruñesa, pero, bueno, xa me estou metendo no moi coruñés. Diana. Para dormir, hablas de la melatonina, magnesio, que también a lo demandan mucho para dormir, y diclofenaco, sería una opción también. Nos en nenos non o usamos, porque realmente, como en todo, en nenos, claro, para facer un ensaio clínico en nenos,
sempre digamos que van como por detrás, hai moitas cousas que se acaban aprobando como por analoxía. Sí que sabemos que a nivel de depuración renal o magnesio, según non é o mesmo un neno adolescente, pero sobre todo os nenos máis pequenos temos que ter cuidado con magnesio, que en adultos usas tamén, por exemplo, para a migraña, en nenos non hai ensaios polo momento, entonces preferimos usar a melatonina. Sí, a melatonina é algo natural, todos temos melatonina, entonces é como dar unha axuda extra, pero é algo que o noso corpo ten, entonces nunca vai interaccionar con fármacos. Hai pacientes que sí que lle senta mal no sentido de que lle dá o que chamamos efecto paradóxico, que é algo raro, porque xa digo algo propio, pero sí que algún paciente, polo menos os nenos, nos din os pais, probei a melatonina, peor, estaba máis espabilado. É importante tamén saber cando dar a melatonina, porque ten como o seu pico de acción, entonces por eso recomendamos media hora antes, pero sabendo un pouco cando é a nosa hora de quedarnos dormir. É como para que cando a nosa melatonina se produzca, teñamos unha pouca extra que estamos tomando. Entonces, se o noso horario é irnos a dormir ás 12 da noite e tomamos a melatonina ás 9, é probable que ás 9:30 non estemos dormindo. Pero non hai interacción farmacolóxica. Hay un momento que una relación entre la epilepsia y crisis cardíacas. É un tema... Me llevó al tema personal. A ver, é un tema complexo, porque dentro da epilepsia e o tema cardiolóxico hai moitas vertientes. Hai a vertiente de que hai algún tipo de arritmia cardíaca que pode ser epiléptica, que son casos moi contados, non son menos, os que conozco son de cursos e de adultos, non de nenos. E despois hai o que chamamos disfunción autonómica, que era iso que comentábamos, a veces episodios que poden ser máis de sudoración, que se poñan moi colorados, que sí que poden alterar un pouco o ritmo cardíaco, pero non tanto como na crisis, sino como poscrítico. Pero bueno, son difíciles de diagnosticar esos casos. Me llamó la atención, nunca lo había oído, pero es que con mi caso, yo empecé con la epilepsia a los 56 años, estaba fuerte, caminaba, nadaba 3 kilómetros diarios, no sé qué, y incluso con epilepsia. Como debe ser. Y a los 3 años o así de la epilepsia, empiezo con problemas arritmios. De todas manera formas, que tengo marcapasos. Tamén, o sea, de hecho, fixeron marcapasos, xa digo, eu son endopediatra, entonces os adultos a veces escapades, pero hai fármacos que non o mencionei porque realmente non é algo que vexamos na práctica clínica, pero hai algún fármaco que como efectos secundarios poden dar alteracións do ritmo cardíaco, que sempre temos que poñer un pouco un risco-beneficio, porque se con ese fármaco estás ben controlado, pues igual compensa efectivamente poñer un marcapasos, pero sí que hai algún fármaco que podemos ver como efecto secundario. ¿Y con el TEA? Con el? Con la TEA. Co trastorno espectro autista? Sí, sí. Sí, eso hai moitos estudios, hai unha asociación moi importante, sobre todo no que son as encefalopatías epilépticas, porque se cree que hai unha causa única que condiciona esa epilepsia, un trastorno do neurodesarrollo que entraría o TEA. É máis probable que un neno con autismo teña unha epilepsia, tamén é máis probable que un paciente epiléptico teña un autismo. Con la luminiscencia, mis compañeros ya lo saben, yo me encontré unas gafas que a mí sí que notaba la diferencia. Yo les salí con el coche del garaje, es oscuro, salía un día claro como hoy, me pegaba un choque. Si no me Sí, encontraba, o sea, a si no me encontraba fotosensibilidad... las gafas rápidamente, me mapeaba, Y eso, entraba con las gafas en el garaje y me quedaba... Si más me encontré unas gafas, porque me hablaron alguien algo dentro, me encontré unas gafas, vosotros me conocéis, me encontré estas gafas que me igualan las luces. Me igualan la Sí que claridad. o cambio. Nos en nenos as fotosensibilidades son moi pouco habituales. Sí que sabemos que están aí, pero realmente non é algo que deixamos tampouco no día a día.
probando, y animarlo y probar. Y efectivamente soluciona ese problema. Sí, hay que a veces os pacientes tamén a base de experiencias personales Sí. dades nos trucos tamén aos... Yo la asociación Vamos comuniqué, porque simplemente se lleva el interés de todo, equilibra, como que equilibra Sí, para que non haxa tanto para que no haya choque. Eu quería unha opinión general. Tuve un pequeno debate con unha compañera en tempo que ela dice que sí, que tuvo epilepsia, que tuvo tratamento que epilepsia e que lle curou a epilepsia. Hai algo demostrado que realmente diga así A ver, que cura? seguramente esa epilepsia fose das que falamos as epilepsias autolimitadas, que hai epilepsias que sabemos que son limitadas a idade infantil. Claro, pero por eso digo, porque ela dice que se descubriu Sí, adulta xa. de adulta. De Claro, adulta, e os casos, claro, xa digo, aí teño Xa. máis lagunas, pero que sabemos a veces de adulta que das epilepsias que falábamos ao principio, esas crisis epilépticas provocadas, pois se foi unha epilepsia que apareceu no contexto dunha infección do sistema nervioso central ou que apareceu no contexto de outro tipo de enfermidade, sí que suelen manter o tratamento unha temporada, pero despois a larga, unha vez que resolvemos a causa, suele resolverse. Claro, habría que ver que nombre e que apellidos tiña esa epilepsia. Algunha das xeralizadas, como son as ausencias, as mioclónicas juvenil, tamén, aínda que se tarde máis ca na idade infantil, a veces tamén se pode retirar o tratamento. Sí que pode ser. Claro, eu de adultos, creo que non é tanto que salvo estes casos, creo que tamén son máis reacios os neurólogos de adultos a retirar tratamentos polas connotacións, porque non é o mesmo unha crisis nun neno que unha crisis nun adulto. Eu o que teño entendido é que unha vez que pasan 2 anos libre de crisis, suelen intentar as retiradas. Que eles teñan unha clasificación como temos os pediatras de epilepsias autolimitadas á infancia, a verdade desconozco, non o sei. Eu creo que sí que podería ser factible. Sobre todo, seguramente fose secundario a algún evento X que causara esas crisis. Porque lembro dun neno que estaba uns anos que despois se lleva a epilepsia chega a recuperarse de todo, tanto da epilepsia como das consecuencias dos fármacos, unha vez que pasa todo. A ver, depende. Bueno, Pero sí que hai casos, depende moito tamén de como que pasara durante eses anos, que tiveran os fármacos, que tipo de crisis foran, a que área afectaran, depende un pouco desas variables, pero sí que, sobre todo nos casos de epilepsias autolimitadas ou epilepsias xeralizadas ou epilepsias que vemos secundarias, pois eso, a infeccións ou a algo estructural, sí que moitas veces se recupera. O pronóstico suele ser bo. e as epilepsias de origen xenética é moi complicado. Non, cada vez hai máis. Sí, Sí. Epilepsias, ¿cómo? O sea, creemos que hai moitas máis das que descubrimos, porque ao final nos ca xenética, digamos que buscamos algo e si o vemos ben, pero si non quere dicir que non exista se non o vemos. Ao final as técnicas xenéticas van avanzando cada día máis na xenética, digamos, que funciona un pouco como unha copia. Entonces, ti cando miras o material xenético, ves se hai un fallo. Entonces, se o fallo non está descrito que é un fallo, se o corrector non sabe que en vez de B vai con V, non o vai a identificar. Entonces, por eso hai tantas entidades que aparecen de novo. Hai entidades moi conocidas como pode ser o Graveto, o KCNQ2, que é unha entidade propia na clasificación, CDKL5, que son xenes concretos que sabemos moito da historia natural desas epilepsias, pero despois hai unha infinidade de xenes que dan epilepsia que vamos descubrindo pouco a pouco. Suelen ser máis encefalopatías epilépticas. Nas epilepsias autolimitadas tamén se estudian menos, porque ao final pois, vas a facer menos estudios nun neno que ten 2 crisis na súa vida cun desarrollo normal, pouco por rentabilidade, é menos probable que haxa unha causa xenética deso. Canto menos afectación, menos probable atopalo. E a hora de tener, por exemplo, a hora de estudiar, a hora de tener nos estudios,
sempre afecta, por exemplo, eu falo por mí, que non son capaz de retener. A ver, É algo generalizado ou son tamén é moi frecuente, é moi frecuente. Sí, é frecuente, unha pola propia epilepsia, porque asocian dificultades esas que falamos ao final da presentación, trastorno de aprendizaje, trastorno de conducta, estado de ánimo, e despois por outra parte porque ao final estamos con fármacos. Entón, os fármacos, dependendo cales, cada vez os modernos, digamos que buscan menos ese efecto, o sea, que buscan que non haxe ese efecto, pero certa dificultade cognitiva moitas veces sigue aparecendo. O sea, a capacidade de retención tamén influye tamén, sí. Sí, moitas veces sí. Xa digo, depende do fármaco e tamén da persoa. Igual hai un paciente que tolera genial ese fármaco a dosis máis altas, despois hai outra persoa que co mismo fármaco a dosis máis baixas xa o tolera mal. Por eso insisto tanto en individualizar. Non podemos dar recomendacións xerais, podemos dar recomendacións xerais a hora de que facer ante unha crisis ou que estudios temos que facer de primeira línea, que hai que facer un electroencefalograma, pero despois é que vai a depender de moitas cousas. Sí. Desde que yo cometido. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Sí. Yo solo una cosa. Mi hija, una crisis generalizada crónica y seriada. Dice? Seriada. Ah, Me daba alguna me tenemos tarde, ahora no. Empezó con una crisis y teníamos que tomar 2 años. Recién después de 6 años, estando medicada, se le explicó que es epilepsia. Ahora, no es para cirugía. Evidentemente hay algo muy distinto. Pero hoy tiene 30 años. Pudo tener una hija, bien, pero me explico específicamente porque sé que ha cambiado mi situación y todo eso. Si en algún momento ella yo sé que yo lo dijiste, pero no oportunidad. Pero puede darse caso de que ella pueda no solamente mejorar, porque creo que hace un año y algo más generalizado, pero también es mayor. Las ausencias que se llaman, y también, bueno, por ejemplo, las cruces, los ruidos, y no se da cuenta cuando va a hacer, por eso que queda así, cae, y empieza cuando viene. Que parece un tiempo que la gente todavía piensa que hay que ponerle algo en la boca. Y yo le decía, por favor, no. Y la poníamos, ahora ya está muy tostado y la dejábamos. Nada, así muy mucho. Bueno, no sé, sabes como tú dijiste ya en adultos muy conveniente cambiar sí porque se han cambiado con el embarazo y eso, pero va a ser muy difícil sacarle porque ha tenido repercusión mucha en su forma de conducta, incluso conmigo, rechazo. Yo asumo que tiene que ser por ese lado, puede ser rechazo, pero y ya me hace pocos, ya son un montón, entonces. sí, o sea, sí que, a ver, claro, yo soy neuropediatra, entonces estas situaciones tan complicadas yo sé que existen y que muchas veces cuando hacemos la transición de un paciente desde pediatría a adultos, en general los padres como que son reacios porque como que ven un poco la vida adulta y dicen, "Uf, ahora que, a ver, cambios terapéuticos siempre se puede, bueno, no sé la historia, ni vamos a entrar en eso, pero siempre hay fármacos y opciones. A veces es buscar la tecla al final. Claro, y no sé si se ha hecho estudio para cirugía, las cirugías ya en la edad adulta y en los niños mayores tienen, dependiendo de qué tipo de cirugía, tienen efectos secundarios, en la edad adulta ya son más complicadas. Claro, entonces, no sé si la dieta la ha probado, la dieta
dieta cetogénica. El tema es que, como te digo, ahora la relación es por temporada. Pienso que también es una carácter de cada uno. Pero yo le decía, movilizar la vez está engordando, entonces la veo para adelgazar, más resistencia a todo y no es fácil hablar. A ver, hay mucha comorbilidad. Una de las comorbilidades de la epilepsia es también la patología psiquiátrica, sumado también a el estigma, las dificultades, sobre todo cuando son adultos y ven las dificultades, y también a los fármacos. Los fármacos, si se han hecho tantos cambios, al final pueden ser también causa de esas dificultades. Es difícil. Y una niña de 6 años, a veces me toca mucho. Muchos cambios. No basta. Perdón. Nada. Y eso ahora sí. El estigma es mucho. Uno busca de pronto un salvamento. Ya son muchos años. A ver, hay muchos avances, pero es verdad que hay muchas epilepsias que, a pesar de muchos cambios, de probar fármacos en combinaciones, ya en niños hay veces que no lo conseguimos. Y probamos muchos fármacos, diferentes dosis, diferentes combinaciones, quitamos, ponemos. Claro, lo ideal es la epilepsia que ponemos un fármaco, se controla, a los 2 años la retiramos y ya está. Pero hay muchos casos que no es así. Entonces, Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. esto era porque sí, vamos a ir para. Muy bien, gracias. Tú que digo, ya pues importa si no te va a cenar, ¿eh? Ah, vale. Tranquila. Ahorita a la cuarta y ya le digo yo que desconecten hasta ahí todo, pero con nada. Muy bien. Sí. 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 Claro, claro. Sí, claro. Él está tan bien con sí, ahora cada paso más. Espacio.